Este producto que nos indica pois, si as zonas onde o ceo vai ser apto. Definido como que é apto, pois aquelas zonas onde pois non vai haber obstrucción por parte das nubes. Utilizamos, neste caso, 53 fontes de datos diferentes, mapas de predicción diferentes, de 13 centros diferentes, entre eles o noso, Meteo Galicia, pero tamén centro europeo, modelo americano, canadiense, e construímos este mapa estadístico que nos di canto coinciden, non? As predicións en que dirección coinciden. Neste caso, pois apuntan a áreas do norte do litoral norte onde esa obstrucción supera o 40% en gran parte dos modelos, desas saídas dos modelos. Vemos como en gran parte de Galicia pois esa obstrucción non se vai a producir, ou así o indican a maior parte dos modelos, máis do 75% dos modelos dese conxunto de modelos apuntan a unha obstrucción moi baixa, pero sí que nesa zona, como comentou María na anterior presentación, pois pode producirse que, a pesar de que ao mediodía agardamos pouca cobertura nubosa en xeral en Galicia, o vento do norte vai achegando algo máis de nubes baixas, precisamente, son as nubes baixas unha das claves. Non é o mesmo a obstrucción producida polas nubes altas, que ainda poden deixar ver o sol, os cirros, que, por exemplo, as nubes baixas, sobre todo a esa hora do día. O sol vai estar en torno a 13 graus de altitude, e nesas horas as nubes baixas teñen máis peso no cálculo desta aptitude, desta capacidade de ver o eclipse.